Ao longo da historia, o home, inmerso nas tarefas domésticas propias dunha sociedade eminentemente agrícola e gandeira, tivo que buscar solucións ás necesidades nacidas na súa actividade cotiá. Este conxunto de coñecementos, transmitidos de xeneración en xeneración e perfeccionados co devir do tempo, constitúen unha valiosa herdanza que se conserva na memoria non escrita dos povos. Tan ligado a eles que chega a se converter no símbolo da súa identidade. Terra de Lemos, ao pé da Ribeira Sacra. Un lugar onde o home soubo dominar a pedra, traballándoa de xeito máxico, buscándolle unha nova expresión ata ser capaz de transformar o coñecemento arquitectónico popular en arte. O románico reúne nestas terras algunhas das súas máis singulares manifestacións. A tranquilidade e o recollemento do lugar foron suficiente motivo para elixir estes lugares como centro de espiritualidade. Unha profunda garganta e, ao fondo, o bello leito do Sil cos seus verdes reflexos resumen a paisaxe da Ribeira Sacra. Nas súas ladeiras, desgarradas polo home, as vides repousan en barrancos orientados ao sol. Baixas cepas de onde sairá o exquisito viño da Mandi, preciado líquido do concello de Sober. Gundibós, terra de cacharreiros. Dende a antiguidade, expertas mans do oleiro crearon nas pequenas industrias labregas produtos artesáns que acadaron verdadeira importancia durante o século XIX e a primeira metade do XX, abastecendo pazos e casas rurais con obxectos necesarios para realizar os seus labores cotiáns. Un rústico aparello determina a tosca inxenuidade das pezas de Gundibós. O torno baixo, elaborado con grosa madeira de carballo. Unha madeira rexia que permite a continuidade do movimento cun lene impulso da man. O barro, lixeiramente areoso nesta comarca, é a materia prima que a terra ofrece ao cacharreiro, que no arrinca nas canteiras próximas abrindo pozos e pequenas galerías. Xa no obradoiro, o artesán combina diferentes arxilas para cadar a mestura ideal, nunhas proporcións que só el, pola experiencia aprendida, coñece. Ten o oleiro barudas mans de labrego, sen carecer do tacto e a habilidade esenciais para modelar as fermosas cerámicas de Gundibós. Só estas mans poden acadar esas austeras e, á vez, tan fascinantes formas. Sentado nun pequeno banco ao carón do torno, o artesán traballa cun ritmo constante. A súa man fai xirar paseniñamente a pesada peza de madeira mentres utiliza a antiga técnica do urdido, onde os anéis sucesivos de barro van definindo as líneas primarias da vasilla. Ergueito o esqueleto da peza, humedece mans e barro e volve a empuxar o torno imprimíndolle un vivo movimento, ao mesmo tempo que plasma sobre a materia inerte a herdanza recibida.
O trazado dun sinxelo enfeite ou algún reverete con impresión de unlladas son as únicas licencias artísticas que se concede ao artesán antes de estampar na vasilla o selo do seu obradoiro. Afastada a peza fresca do movimento do torno, deberá repousar un tempo ata que o contacto co ar lle proporcione a consistencia precisa para o seu próximo encontro co lume. A colocación das vasillas no forno forma parte dun vello ritual. O oleiro encargarase de distribuílas sabiamente e con meticulosidade para que a calor do lume abranga a todas por igual. Isto ya está. Unha vez introducidas, cocerán durante moito tempo, deixando que as lapas purificadoras as envolvan, conferíndolles vida e robustez ao resultado de numerosas xornadas onde as mans do home deron forma útil a unha masa informe. O lume agarima a modiño as pezas, para máis tarde arder con forza axudado polas carqueixas que, recollidas polo home e aportadas pola natureza, colaboran na fusión home-terra-lume. Cando o lume se extinga, aínda quedará un último traballo para o artesán. Despois de recuperar as pezas do lume, deberá selar con pez as destinadas a conterli. Para isto, quenta previamente a vasilla ao carón das lapas, onde van adquirindo a característica cor negra que identifica as pezas máis rústicas de un divós. O pó de pez, introducido no seu interior, transformarase nunha relucente superficie negra ao entrar en contacto co barro ardente.
Os cacharreiros de Gundibós sempre teimaron en darlle utilidade ás pezas. Moitas usábanse para preparar a comida. Algunhas precisábanse na época da matanza, outras na vendimia, pero endexamais a finalidade para a que foron creadas puido anular a súa beleza. O xarro para o viño converteuse hoxe no símbolo máis representativo da cerámica de Gundibós. O viño que goteaba das cubas era recollido no barcal ou escurrecubas. A actividade viticultora da Ribeira Sacra non pasou desapercibida para os cacharreiros que elaboraron numerosas vasillas para conter o preciado viño da Mandi, como as amboas, nas que tamén conservan o vinagre. Algunhas das pezas distribuídas polos cacharreiros nas feiras acadaron gran sona en toda a zona, como os barriles ou botixos que mantiñan a auga fresca, as chocolateiras onde se preparaba delicioso chocolate, os meleiros para gardar o mel, que tiñan un pequeno canle que enchían con auga cando as formigas ameazaban comprobar o rico manxar. Nas casas rurais, os días da festa usaban o pucheiro para preparar o cocido co que agasallaban os seus convidados. No pingo, gardaban a graxa. Para recoller o leite muxido, tiñan a pucheira. O buleiro era un pequeno forno portátil onde se cocía o pan sobre o lume da lareira. Tamén fixeron estes artesáns pezas tan identificativas como os remates que culminan as casas rurais, protexendo do vento os seus tellados. Perdida a súa antiga funcionalidade, hoxe son os coleccionistas e turistas os que acaparan a produción destas pezas que agachan baixo sobrias líneas o recordo dunha forma de vida que non debemos esquecer. A tradición artesá e os seus modelos mantéñense dende hai séculos gracias ás persoas que souberon conservar a arte, as técnicas e as formas herdadas dos seus antergos. A olería de Gundibós non desaparece, porque novas xeracións con sangue xove toman xa o relevo cun profundo respecto aos que lles precederon e dos que recibiron sabios consellos transmitidos ao longo dos anos, de pais a fillos. Alleas ao seu pasado utilitario, as vasillas que un día crearon os antigos cacharreiros de Gundibós eríxense hoxe como pezas de indiscutible valía, sinal dun tempo e emblema dunha cultura que se mantén viva na lembranza e impresa na memoria de todo un pobo.